O Grupo Socialista da Diputación Provincial atopámonos hoxe en frente á Casiña, unha escola infantil radicada no barrio das Lagoas, donde están escolarizados nenos e nenas de entre 0 e 3 anos, uns 41 nenos, e donde traballan 7 persoas a día de hoxe. Pois ben, no mes de febreiro, o último día prácticamente do mes de febreiro, salta a noticia de que a Cáritas Diocesanas ten previsto pechar este centro para o curso que ven, para o curso 25-26, cando xa están realizadas as prematrículas neste centro para esas 41 familias que deciden ter aquí os seus nenos e nenas. Cal é o futuro? O futuro deste barrio pasa porque moitos dos pais e nais que viven neste entorno deberán trasladar os seus fillos e fillas a outros centros da cidade de Ourense, donde posiblemente haxa ou non praza para eses pequenos. O único centro educativo de 0 a 3 anos que hai nas Lagoas está no entorno do campus da Universidade de Vigo, pero cunhas plazas limitadas tamén para o persoal, traballadores, pais e nais, profesores e incluso alumnado que acude a ese centro. Motivo polo cal, no próximo pleno do mes de marzo, presentaremos unha moción, primeiro, instando a Cáritas a que dé marcha atrás con esa intención de pechar este centro e, por outro lado, demandamos da Xunta de Galicia e, nomeadamente, da Consellería de Educación que dé unha resposta axeitada para este centro, buscando persoal axeitado, mantendo o que hai e buscando unha solución para as familias que non poden quedar no esquecemento para os seus fillos e fillos na súa escolarización de 0 a 3 anos.